se xuntamos lendas, misterio e demo, a mezcla deso ten que ser perturbadora. Donde estamos? Mirai, aí está a iglesia de Aldán, aquí está o pazo de Aldán, aí está o Fendoal, e este sartego, que ten centos e centos de anos, conta a tradición, a lenda, que é coñecido como a cama do demo ou cama do xudeu. De sartegos en Galicia hai moitos, os entendidos dicen que pode ser da época visigoda, non vou meter neso, que eu desas cousas descoñezo, pero o que sí coñezo é que contan que neste sartego todos os sábados o demo ven manter relacións sexuais cunha muller. Dicen ademais que é bastante escandaloso as relacións sexuais deste apareamiento, por decirlo de alguma maneira, eso conta. O tema é o que dice, non sei a que hora fan, bueno, iso tampouco é sábado, podemos estar tranquilos, non vai aparecer o demo por aquí, eu ando con coidado, porque aquí hai unha altura considerable. Posiblemente houbera máis sartegos, este non estaría solto, habría máis, pero aquí, supoño aquí houve obra de cantería, sacarían algún. O que sí está claro é que, fijarse, tantos séculos de tradición e tantos demonios que recriaría o mundo, e aí podemos entender moitas veces, podía ser a explicación, porque hai tanta maldade no mundo. Quizáis sexa polo que ocurre aquí todos os sábados, non o sei. É interesante, é perturbador, misterioso, é o que o queira ver desde outro punto de vista, interesante, e así dice a tradición, e si escoitei, e si o conto. Cama do demo ou cama do xudeu. Darlle me gusta, compartir, se é do vosso interés, e moitísimas gracias por estar aí. Aínda hoxe, ao mellor, vos conto outra historia desta Galicia máxica e misteriosa, porque vexo que cada vez que falo destas cousas, que incluso un pode entender, mira, que cousas sin base ou sin rigor científico, pero aos galegos nos gustan. Quizáis sexa porque vivimos neste país que ten ese toque de magia misterioso e que a mí me gusta, e ademais, se isto veñen contando dende fai centos de anos, pois nós temos obriga de mantelo, difundilo, contalo, e as redes sociais e os medios de comunicación que hai agora actuais, pois o temos que fazer. E eu mañán ademais o vou contar no programa Sempre en Galicia, alá de Cataluña, no que participo, e mañá empeza a nova temporada, vou contar da cama do demo, da cama do xudeu. Explícome, eu agora entendo porque hai tanta maldade no mundo, porque todos os sábados, durante tantos séculos, aquí o demo apareándose, cantos demonios no abarre polo mundo. Hasta logo.